Os edís de Educación e Urbanismo de Lalín acompañaron este venres a técnicos da Xunta, o director de obra e a representantes das AMPAs do Xesús Golmar para comprobar o avance das obras. Seguen mantendo o mes de setembro para rematalas, aínda que descoñecen se estará todo listo para comezar o novo curso no novo centro ou deberán trasladarse unha vez comezado. O que si confirmaron é que se van habilitar dársenas para os buses e que farán dúas entradas diferenciadas, unha para os nenos de infantil e outra para os de primaria. A parte, o novo centro terá unha zona de esparcemento de 8.000 metros cadrados entre zona deportiva e de xogo. Deixar, non tirar, conservar unha pequena zona, unha pequena construción onde están as zonas ahora mismo de infantil, que están onde está a casa do maestro, ou do porteiro. Se vos dades conta onde está a casa do Bedel, hai como unha pequena zona que son dúas aulas grandes, é un almacén grande, que tamén podría ser casi unha auda, e dicimos en principio conservar ese espacio, conservar esa construción e facer algún tipo de pequena reforma para integrar a mellor na nova construción, etc. Que sempre pode